Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. Hola amigos e amigas. Estamos na Radio Galega. Estamos xa a 21 de setembro de 2020. Estamos na miña casa agora mesmo. É un plató que fai o mesmo que, tal e como teño o salón agora mesmo, decidín pedirlle aos arquitectos ebanistas e enxeñeiros e fixéronme unha réplica que podería vender en eBay porque é exactamente igual, pero de cartón pluma, basicamente. Isto é o mesmo. Pero o que quería dicir é que o mellor estades escoitando a radio e non caíchedes na conta, pero é que xa, por fin, é luns, amigos! É luns, 21 de setembro e temos de convidada no programa a Marta Doviro. Hola Marta Doviro, como estamos? Moi boas. Hola. Como che aplauden, Marta Doviro? Impresionante o que che aplauden. Xa teño aquí unha recua de fans tremenda. Hoxe decidiches sentar como... Lembramos que temos agora uns sofás maravillosos que mercamos en Tifón. Non se poden dicir marcas, pero é que estou falando do que acontecía no mar cando merquei os sillóns. Marta está sentada cal indio a Arapajoe no seu tipi. Faltame a pipa da paz. Bueno, pero é que non se pode fumar. Claro. A ver, xa non pode dicir nin Pepe Domingo Castaño do Purito dende hai moitos anos, agora non se pode fumar. Pero bueno, tipo, mentre estés aquí aí sentada, xa poden ver no vídeo podcast que aí non fai dano a ninguén. Entendes? Se non fai dano a ninguén, pois dice e xa está. Imos dicir que hoxe é 21 de setembro porque hai xente despistada, pero antes de comezar con isto, debería interromperme o director de contidos. Sí, adiante, por favor, un aplauso. Aquí como unha limoche voando en círculo, vixiando, porque o que sufrín a semana pasada, a humillación pública no meu debut como director de contidos foi escalofriante. A túa cámara é esa, a pequena, esa é a túa. Todavía é que estou falando así como para o infinito, sí. Que queda máis non, intenso. é que na radio a cámara non ten sentido, pero logo no vídeo podcast queda... Sí. Querías darlle, vendo o infinito, como querías darlle unha maior intensidade. Sí, como perdón, pois non. Maior relevancia. Non, entón, esquece o meu comentario. Quero poñerme serio un pouco, porque o que pasou a semana pasada, Carlos, que non pode volver a pasar. Achégate ben o micro, que senón non te escoitamos. Non pode volver a pasar. Estamos co micro outra vez. Isto é cíclico. Digo que non pode volver a pasar e que eu estarei aquí vixiante e inflexible ante calquera pequena revolta que poda percibir no programa e, atención, porque xa abrin unha investigación privada para saber de onde ven o error técnico que me condenou ao ostracismo a semana pasada. Que conste que coa tua idade inflexibles hai moitos. Sí. Pero iso é unha cuestión de musculatura, non outra cousa. Sí. Tamén digo. Sí, que non digo que sexa o teu caso, Non. Eu ciñome as tuas como palabras. cando saen aquí Pepe Capelán e Fernando co cinturón, como facendo cinturón, cando todos sabemos que fai máis a labor de faixa que a labor de cinturón de... Real. Esconde Michelins. Eso é. Efectivamente. Bueno, calquera cousa, Fran, como director de contidos do programa, pois ti, o que vexas, interrómpese. Atento. Bueno, pois moitas grazas. Imos comezar, dicimos que hoxe é 21 de novembro, e 21 de novembro é un 21 de novembro de 1928, o rompexeos ruso Krasin, non Krisia, por se hai dúbidas, parte das illas Spitsberg e chega aos 81 graus 44 minutos. Latitude nunca alcanzada antes por ningún buque. Esta é a efeméride que me parece moi interesante hoxe. É a que analiza todas as semanas Alejandro Martínez Pini. Bueno, que me contas? Está ben isto. Está ben. A min de Spitsberg gustaba moito encontros na terceira fase que foron alá polo mes de xuño, máis ou menos, Sí, de maio. A sección de Pini, amigos. Sí, señor. Nunca defrauda. Ahí estaba. Bueno,
concisa, concreta o gran a sección de Pini no como que non, un clásico incunable como unha sobrinha que tiña que era moi pesada e tamén era bastante incunable. E con todo isto, dita esta estupidez, imos dicir que hoxe temos connosco, bueno, non íamos ter a Osvaldo Digón, pero non nun concurso que preparamos, pero non puido estar hoxe connosco. Agardámolo dentro de 2-3 semanas, que volverá a estar aquí e xa concursará. Pero temos a sorte de contar coa música del trío de Jack e a presenza inestimable de Marta do Viro. Comezamos o Como que non! Estamos de novo na Radio Galega. Benvidos, amigos, xa é luns para todos. Farán, por certo, que quero que nos deas un avance do que imos vivir a finais do programa, que é unha das novidades que temos tamén para esta T4, por se que se está incorporando hoxe ao como que non escoitou o programa da semana pasada, moi mal, porque teñen o podcast e somos moi pesados en redes e rechoucheamos moito para que escoite a xente o podcast. Pero vamos, que estamos denominando a esta tempada a T4, porque básicamente me parece un chiste xenial. Dixe, vou chamala así. Logo puxeron en redes e coincidiu que votaron máis a esta opción. Dito isto, perdón. Un aeroporto. Sí, claro, é a T4, sí, T4. Estamos na T4, do como que non. Fran Rodríguez, que nos vas presentar esta tempada? Pois vou a presentar unhas grandes dúbidas que teño a nivel persoal e que penso que poden cambiar un pouco o que é a inercia mesma da humanidade. Vale. Grandes cuestións que penso que van a preocupar e van a influir e van a ser tendencia seguro porque son moi profundas. De todos os xeitos, que saiba a xente, que teña claro que non solamente vai el propoñer cousas, senón que imos deixar aos ointes a través do noso Twitter posibilidades tamén de que participen nestas grandes dúbidas. Faremos a enquisa e máis, imos colgar en Twitter xusto cando remate o programa e vai estar activa ata que remate o programa da semana que ven, vale? Van estar 7 días, dende, concretamente, sabedes a que hora comeza a estar activa a enquisa? A unha! Ata unha da vindeira semana. Bueno, pues despois falamos disto, xa fixemos o fixemos o gancho e despois pois xa seguimos falando disto. Imos dar a benvida, moitísimas grazas Marta do Viro por estar connosco unha semana máis. Que tal, como andas? Fantástica. Non sabes o fantástica que vas estar, ademais, porque eu creo que como xa, a ver, hai un programa en Antena 3 que non vou dicir o nome, nin El Hormiguero nin nada, que xa a xente que vai moitas veces dalle o pase VIP ou non sei que. Parecenos unha chorrada iso. Nos o que sí temos pensado é facer cumprir os soños dos nosos convidados. Ostras, cuidado. Isto Moitísimo é mellor que ser VIP. Que ser VIP e cousas destas. Entón, por certo, dalle aí ese botón desa cámara aí arriba, que non lle dei. Aí, que non estamos grabando, dixo xente. Espera, ata que se poña vermello. Dalle. A ver, rec. Aí está, moi ben. Porque había moita xente, hola, que tal os do videopodcast, e que non estaba acendida esa cámara, pero ahora xa está, que tal, como estamos? Aquí vedes o tema. Digo que imos cumprir os soños dos nosos convidados. Entón, ti que és actriz, entre outras cousas, non sei, hai algo que che apeteza facer no mundo do acting, non? Do cine. Non me digas o que, pero habería algo que che molase facer que non tivese esa oportunidade? Algo que teña visto, non? Sí, bueno, pode ser algo que teñas visto. Sí, o típico, váleme. Unha cousa de como me tería gustado protagonizar esa serie, ou esa peli, ou facer esa obra de teatro. Non sei, algo así que teñas. Podes dicirme, veña. Digo? Sí, lánzate. A mí, eu son fan
total de Tarantino. Vale, si isto sabíamolo. Son Vale, unha ben. Tarantiner. Es Tarantiner. Tarantiner, son Tarantiner. Moi ben. Yes. Entón, unha das súas películas que máis me gusta das personaxes que creou é a personaxe que fixo Uma Thurman en Kill Bill. En Kill Bill. O sea, a ti gustaríache facer de Uma Thurman, o sea, facer Kill Bill. Kill Bill 1 e Kill Bill 2 tamén. Bueno, a ver, nos temos unha hora, nada máis tampouco. As dúas. Sí. Sí, espera, espera, que está falando Pepe Capelán e esta tontería que me parece moi graciosa non a escoitamos, polo tanto, Pepe Capelán, achégate a un aplauso para Pepe Capelán. Sí, non, é que tontería Tarantino gusta moito facer películas en dúas partes, Kill Bill 1, Kill Bill 2, Reservoir 2, Reservoir 1. O sea, é moito de facer así Un aplauso para Pepe Capelán. ¡Bravo! A sección de Pepe, amigos. Pini estaría orgullosísimo. Pois nada, dito isto, imos concederche a semana que ven, agora non, porque claro, non sabíamos o que ias pedir, pero a semana que ven imos facer un pouco realidade os teus soños. Ostras. E vas poder interpretar unha das esceas de Kill Bill. Que vos parece? Ben ou non? Está ben? Sí, señor. Claro que sí. Claro que sí. Moi ben. Pois Moitas gracias, Jolín. vale, a semana que ven falamos, pero dicíamos que ia estar connosco Osvaldo Digón, que non puido estar por cuestións de tempo, claro, que emitimos moi tarde o programa, pero que xa nos prometeu que vai estar noutra ocasión connosco, e tiñamos pensado inaugurar esta T4 un novo concurso. Ti xa participaches nalgúns dos que fixemos, pero agora queremos facer un concurso que chamamos o concurso a distancia, pola distancia social, basicamente, que estamos en épocas de distancia, entón imos facelo ou ben con convidados que estean connosco no estudio ou mesmo con convidados que non estean connosco pero que falemos con eles vía Skype, como vai ser o caso de Osvaldo en un par de semaniñas. Apeteceche xogar, xa que non puideches inaugurar a tempada, inauguras este novo concurso neste programa do Como que non? Sí. Voulle pedir a Pini que poña sintonía e voulle dicir tamén a RQR e a Capelán que ocupen os seus postos porque eles son moi de incordiar e o mellor pois ata nos presta algo. Un aplauso porque comeza o concurso a distancia. Sí, señor. Que non presenta o concurso a distancia. Bravo. Bravo. Hoxe xoga connosco Marta do Viro. Bravo. Marta do Viro, benvida ao concurso a distancia. A primeira vez, bueno, é mentira, estreámolo a tempada pasada xusto no season finale con Óscar Cruz. Pero tiña unha boa puntuación, pero claro, eu tería que falar co director de contidos e coa xente, porque o mellor iso non sei, o mellor non vale, porque como é da tempada pasada, non lle contamos, non. Que veño outra vez Óscar Cruz. Claro. Tamén, Carlos, perdón, tamén para ser o primeiro concurso a distancia curta hoxe. Bueno, porque nos gañamos nas Porque distancias. Eso quero dicir. Podemos chamar concurso semipresencial. Semipresencial. Teleconcurso. A ver, nos gañamos nas distancias curtas. Concurso Brummel. A sección de Pini, amigos, dúas nun día. Moitas grazas, Pini. Bueno, imos xogar. Vouche explicar un pouco de que vai o conto. Bueno. Porque que a mí preparado. Primeiro que a min daseme moi ben porque eu explico os concursos moi rapidiño todo sempre, Entón, o concepto é que ten dúas partes este concurso. Vou explicarche a primeira que é moi doada. Bueno, xogamos A ver como é a segunda. e despois xa ven a segunda. É como se fora unha peli de Tarantino. Claro, un e dous. E logo xa, cando acabe a segunda de explicar, damos a despedida do programa e xa xogamos para a semana que ven. Bueno, a primeira é moi doada. A primeira chamase a conta atrás. E vas ter 30 segundos para dicir
todo o que se che ocorra dunha proposta que che vou dar, por exemplo, imagínate, nomes de personaxes de debuxos animados, vale? Vale. Entón, tes todos eses 30 segundos para responder cantas máis respostas, máis puntos, vale? Cada resposta Isto equivale como un, como un 2, 3, vale? Igual. Vale. Chámalle a conta atrás por onlla, chamarlle un, 2, 3. Claro, que un 2, 3 estaba plagio. que un 2, 3 estaba pillado, xa. Entón, pola memoria de Chicho, sabes? Fai moito tempo que non se ve nada 1, 2, 3, non? No, vai- Quitaría, non? Sí, eu creo que o quitaron, pero hai pouco, Sí. Fixeron un con libros que tivo moito éxito, pero logo non sei que pasou. Bueno, total, que o conto é ese. Ajá. Que pasa que xogas ti soa, vale? E a diferencia daquel, se erras, o único que facemos é non contabilizar a resposta, pero Podo ti seguir. tes os 30 segundos para dicir Ok. que repites, non pasa nada, pero só contabilizamos unha das respostas que digas, vale? Se están- Cando falas en plural majestático, contabilizamos a quen te refires, a Fernando? non, vou contabilizar O programa como ente, Vale, o vale. programa como entidade. A ver, falo un pouco tamén do director de contidos que se quede poñer un pouco da súa parte, tampouco digo nada, Eu estou aquí a Limocher, lembra? A Limocher. Limocher. Temos Tarantiners e Alimoches E Alimoches, nesta. Alimoches. Bueno, Alimoches. entón, se estás preparada, Marta, o que tal e como vai en canto diga o que che vou pedir, digo tempo automáticamente e comeza, vai poñer unha musiquiña aí, Pini, que dura 30 segundos, todo o que entre neses 30 segundos, imos anotalo e son puntos a sumar que despois terás que defender na segunda parte. Pero isto Ostras, despois veña. falamos. Complicado, despois falamos. Bueno, a ver, tampouco foi unha explicación. No, entendeuse. ben. O por hoxe ben. Para ser ti, Para ser ti, ben, para ser- Pouco me pareceu. A ver, non me van a ver, é certo, eu son consciente que nunca me van contratar como guionista dun concurso, pero pero que non pasa nada. Quero dicir, hai Como que non? Ah, bueno, quién sabe. Imos aló, Veña, vale? Imos aló. Pini, estás preparado, verdade? O que pedimos en 30 segundos, tes 30 segundos para dicir, e pedimos silencio a todos os demais, animais con patas. Tempo. Gato, can, mosca, cabalo, porco, jaliña, cebra, llama, elefante, león, rata, rinoceronte, jirafa, puma, leopardo, tigre. Tempo. ¿Eh? Moi ben, un aplauso para Marta. Mi madriña. Ben, 7, ben. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 respostas Moi ben, correctas. Bravo, ben, metralleta, estivo ben. metralleta. Estivo ben. Foi unha Neta, temporada completa del Hombre y la Tierra. 16 respostas completas que queren dicir que ten 16 puntos acumulados que non moi lles ben. quita ninguén. No, eso xa Eso paela. xa paela. Xa os levas para casa. Imos coa segunda parte, vale? Porque agora sí que vas poñer en xogo os puntos a maiores que poidas gañar, vale? Tes os 16, eses son a base, con 16 vas a acabar seguro, pero agora podes ir arriscando. Vouche facer na segunda parte, se queres, ata un máximo de 5 preguntas. Cada pregunta ten unha puntuación. A primeira, 1 punto. A segunda, 3. A terceira, 5. A cuarta, 10. E a última son 15 puntos. Todas as preguntas teñen opcións, vale? Por lo tanto, sí que vas ter a resposta diante túa. Que pasa? Que a medida que imos avanzando de pregunta, imos aumentando as opcións para escoller. Ajá. Por lo tanto, na primeira temos unha resposta correcta de 2 opcións, e na segunda temos unha de 3 opcións, e así ata chegar á última que tería 6 opcións. Vale. Podes plantarte cando queiras. E podes, unha vez que teñas puntos, pedir que che formule a pregunta e pensar se queres xogar ou non. Vou che ler a pregunta, non as opcións, vale? Unha vez que digamos as opcións, xa estás no Ese xogo. fallo que pasa? Se fallas, perdes todos os puntos acumulados nesta segunda proba. Vale? Vale. Entón, Bueno, quedarías... é mellor ir xogando e xa vemos. Ostras, pero, Bueno. pero entendeuse moi ben, Bueno, mellor poden contratarme como guionista de concurso, Cuidado, estou pensando, Sí, pode ser, Pode ser. Bueno, sei, non sei. Pini, E hai tempo? Hai tempo, non temos tempo, pero temos unha musiquiña porque na radio isto pois dá moita alegría. Ponme a musiquiña de subir nota, imos subir nota, veña.
súbela, súbela. Deixama de fondo aí, Pini, moitas grazas. Imos subir nota con Marta Doviro, que ten 16 puntos e que vai xogar coa primeira pregunta. Lembramos que no último programa da anterior tempada, isto por dar un pouco de tensión, Óscar Cruz arriscou ata a cuarta pregunta, acertando a cuarta, e creo que levou, se non lembro mal, 34 puntos, Pero non conta porque foi pero bueno, que máis menos que teñas ti unha idea de como foron o Veña. na quinta, quero dicir, xa aí dixo non vou. Hasta aquí. Esa era moi complicada. Porque tiñamos ele máis eu unha especie de aposta que non nos parecería ben que saíse do programa con menos de 20 puntos. Vale? A nós non nos gustaría, Marta, que ti saíses de aquí con... Cantos puntos Mira, gaños a primeira? Coa primeira é un puntiño. Nada máis, pero son dúas opcións, unha correcta, vale? Bueno, queres xogar coa primeira? Vou formular a pregunta. Ese fallo a primeira? Se fallas a primeira, non arriscas nada porque quedas con 16 puntos. Que esa está ben. Veña, Bueno, a dalle. primeira Vale. tira llame. A primeira, veña. A primeira veña, xogas a primeira xa así a lo loco. Total, non perdes nada, veña. Claro. A pregunta é, por un punto, dúas opcións, unha correcta. Como se chamaba o can de Asterix e Obelix? Bueno, en realidade era de Obelix, vale? Pero o que aparecía nos cómics. Sí, o Da banda canciño deseñada. pequeno blanco. A. Idefix. B. Milú. Idefix. Idefix é correcto. Ben. Doadiña, a primeira para Moi que pa ben, que fer. moi ben, moi ben. Idefix ou Ideafix? O Ideafix. Bueno, os historiadores non se poñen de acordo. Escoitemos a voz do Super Cicuta. A resposta correcta é Ideafix. Correcto, pois aí Bueno, está, pois dende dalle. Tacañón del Todo, respondéndonos a esta dúbida. Moitas grazas, Fran Rodríguez. Pois isto xa teña que ter 2 puntos. No, no, Porque- no, Outra vez, mira que sempre está rañando puntos, Sempre vai a rañar puntos. Xa empezamos aí a... Xa me dechedes mala resposta, correcto. Ai, Dios mío. Bueno, a Ideafix era... Milú non era. Non Milú te poñas non, así. Milú é o de Tintín. Vale, Ben, bueno. ben, bueno. Oi, pues, Outro punto máis. No, sí, claro, no, puntos porque ti queres. Imos coa segunda Veña, pregunta. imos. A segunda pregunta xa son 3 opcións e unha correcta. Vale, pon a sintonía Pini que remata, pero gusta. Aí está. 3 opcións, unha correcta. Vouche formular a pregunta. Cal das seguintes series de televisión foi emitida pola TVG? Esta é unha pregunta, se queres xogar, pois tan só un punto en xogo, vale? Non máis. Sí. Xogamos? Avanti. Veña, imos coa segunda pregunta, 3 puntos en xogo. Cal das seguintes series de televisión foi emitida pola TVG? 3 opcións, unha correcta. A. Breaking Bad. B. Stranger Things. C. Ballers. Aí, cuidado porque a xente non ve o rictus de Marta Doviro, Non é doada. pero hai dúbidas e por favor, Vale, aquí non hai sei- comodín. a ver, Non. Sei que Stranger Things non é. A ver, temos unha ti pa ti Stranger Things non está. Entonces Non. votamos unha. Entón, Esa non é. Breaking Bad ou Boners? Ballers será unha que vouche dar A datos. dos osos. Non, o dos osos non. Esa era os osos gumi. É Ballers, que pronuncia fatal, home. Ballers E de non era unha de ball. criminais. Que non, home, que non. Ballers é unha que protagoniza Dwayne Johnson, de rock, de fútbol americano. Pero que... Capelán. Igual Breaking Bad era moi cara para a galega. A ver, Ballers era de... Eu non digo nada. Igual Breaking Bad era moi cara para a galega. Jolín, pero Ou como non. poñedes esta tan difícil de seguro? Esa é complicada, Esta... Non é doada, Non é doada. Non é A ver, A ver, veña. Stranger Things non é. Stranger Things non é. Aí estamos, ti estás aí de acordo, non? Breaking Bad é un tema un pouco difícil para a galega. Bueno, non o sei eu, Pode ser ou non, Sí, porque A en mí- Galicia tema de drogas, eso. No, nunca- non se tratou de nada. narcotraficantes aquí nunca se... Nunca na vida. Por aquí mandanga nada. Que eu A quero, ver, a que ti- eu quero seguir xogando. A tía de Ballers esa soa che de algo. Non me sona de nada. Entón, Breaking Bad. Veña. Fa, pero para que me fas caso? Para que me fas caso se quería seguir xogando?
Breaking Bad, ti crees que a emitiron na galega? Pois crees ben, si señor Tres Pontes! Correcto, correcto. Claro, un aplauso para la parte de Bravo. Bueno. A ver, temos 20 puntos. Dos cales 16 son fixos e con iso vas marchar, Vale. pero na seguinte pregunta hai 5 puntos en xogo. É dicir que poderías conseguir 25 puntos. Ajá. Digo que vas nunha senda que de repetir o camiño de Óscar Cruz acadarías máis puntos que a él. Digo cho Veña. por Sí, picar sí, un sí, sí. Por cizañar. por cizañar. Tal cual. Vale. Entón, vou Quero formular a saber a pregunta e ti ves. A pregunta di en que ano se celebraron os concertos de Madonna en Vigo e Prince na Coruña. O mesmo día, por certo, foi un verán de... Que ano? Esa é a pregunta. Casi alías. Carambita. Casi alía. No, era por darlle un pouco de... Entón, queres responder? Non teño nin idea, pero quero responder. Bueno, vou che dar... ben. Oye, Bravo. Viñemos a moi xogar. valente. Aquí viñemos xogar, Di que sí. efectivamente. Vou che dar as datas. Lembra, 4 opcións e unha correcta. En que ano se celebran os concertos de Madonna en Vigo e Prince na Coruña no mesmo día, Ajá. naquel mes de xullo, se non lembro mal. Foi en 1990, 1993, 1995 ou 1999. Agora, eu se fose ti, o que faría é ir desbotando cousas que ti creas que non son. Dixeches 90, 93, 95, 99. Eso é correcto. Mi madriña. Bueno, É que sí. están todos moi xuntiños. Bueno, moi xuntiños me cachen na mar. Nunha década, Hai xente que non naceu no 90 e naceu no 99, Sí. E mesmo no 90 hai xente que naceu en xuño e É que aparte non teño ningún xeito de facer así lóxica de tal. A ver, por exemplo, bueno, a ver, ti elucubra. A ver que pasa, a ver se vas ben. Ti como che soa isto de Madonna e soache primeiro, soanche os concertos? Home. Soanche. Vale. Sí, home. Pero que Vivíchelos. claro, non porque eu nos 90 neses anos era moi cativa. Moi non, cativa. Non me enteraba, non iba de concertos. Non aínda. viñas de concerto, pero ti, a ver, eu vouche dar, podo darlle un dato. home. Que non ten nada dalle, que ver, dalle. Sí. Inda A que ver. sexa unha pista, Podes No, darlle no. tamén. Pero tamén lle podo dar, o sea, bueno, se vos contara daquele concerto de Prince, madre mía. A ver, o concerto de cando Madonna deu Eu tiraría máis para, o sea, 95, 99. Ti tiraría máis peso. Eu digo che que No, no concerto 99. A ver, eu digo che que no concerto de Madonna ese de que tocou aquí no en Balaídos en Vigo, por exemplo, La Isla Bonita era un hit dela. Era un hit. Saiu cunha camiseta do Celta. Saiu cunha camiseta do Celta e levaba aquel como se chama? O Xentón. Picardías, non, de Jean-Paul Citroën. Gaultier. No, de Citroën non facía No, picardías. no, levaba un corsé. Era un corsé. Levaba un Un corsé. corsé. Coscono. Coscono. Un Opel Corse. Sí, unha C15. Vale, vale, non, segunda pois mano. entón Chegou un C15 preciosa. Prince tocou na Coruña o que puido, o Purple Rain Rain. e tamén era desa época. Estáis falando de Prince, era o artista antes coñecido como Prince. Eu no No, pero 90 en Coruña ainda tocou como Prince. no, Ainda tocaba era como Prince, Prince. pero Mira, outro dato que damos. Porque é a primeira concursante, Entón é máis cedo, entón sería máis do 90-93. O sea, desbotamos 95 e 99. Ti pa ti, Sí. iso quitámoslo do Sí. medio. Va a xogar 90-93. Bueno. E ti como ves? 93, claro, 93 foi un ano moito de concerto, había moito É que eu nací xacobeo. no 84, amigo. Bueno, pero ti, pero que estás moi ben para tu idade, que isto é así, Marta Doviro, hai que dicilo como é. Pois pero, mira, pero será posible. Vou arriscar, vou tirar. ¿Será posible? Hai unha cámara, como dicía René Laván, está usted, amigo, ante La implacable cámara de televisión. la implacable lente de la cámara de televisión. Nada, pois eu tiro máis polo 90, entón. Non porque Pepe Capelán fixera ningún xesto nin nada. No, Mira, estaba intentando quitar un paluego que me quedou Pepe Cenos. ¿Seguro para o 90?
Sí, porque cando se dixeches iso da Isla Bonita, claro, eu pensei que E non eran era... as tíes, precisamente. Bueno, es que son bonitas eu pensei tamén. máis. non Claro, ao dicaba principio así. pensei máis que era 95-99, pero cando se dixeches o hit, Claro. E cando xa Pepe fixo o que Xa fixo é- xa aí caíches, aí xa é caíches. 90-93, Claro, así claro, que... foi a Isla Bonita, sí. Sí, foi eso. O picardías. 90, cachina mare, correcto. ¡Bien! No, sí, ahora será culpa miña, claro. Estás A moi ver, expresivo, Pepe. Estás Levas moi expresivo. 25 puntos, é dicir, que gañaches 9 máis dos que xa tes como seguro. Estás na terceira pregunta, xa pasaches o ecuador deste subir nota. Estoy como, ¿quién quiere ser millonario? Case, pero isto é máis complicado, Sí, sí. Entón, chega a pregunta dos 10 puntos. E non fagas tantas preguntas de aquí de Vigo, Que pasa? Que é de Vigo? Prince tocou na Coruña. Se Prince tocou na Coruña, Madonna en Vigo. Bueno, Eu conozo un que xa sabía ela. Eu coñezo un que foi roubar unha lancha a Santa Cristina para ir ver o concerto e afundíronse. Perdón, como foi? Un rapaz que coñezo eu que roubou unha lancha en Santa Cristina para ir ver o concerto desde a praia e afundiuse. Sabedes que ademais o concerto moita xente pensa que foi en Riazor e non foi en Riazor. No, Santa María do Mar. Efectivamente, foi ali no colexio dos xesuítas. Sí, por iso vos digo que eu lembro ese concerto. Claro, Eu xa teño unha edad provecta. Sí, xa tes a case como a miña. Bueno, en fin, hai xente maior neste equipo, Sí. Pero bueno, non moito, pero hai xente maior. Bueno. Que ademais foron compañeros de pupitre e agora están de compañeiros de pupitre tamén. Faltando. Sí. Xa estamos faltando. Bueno, buscando polémica. Imos centrarnos que non quero tampouco eu Veña, vai. enfadar o director de contidos. Por certo, Carlos, podo achegarme a coller un muffin? Sí, por favor, Moi sí, ben, sen pues ningún vou tipo de ahora problema. Aproveitando para Mente- darlle tempo a Marta para que... Claro, non pases por diante da súa cámara, Non, nunca. pero polo demais non te preocupes. Temos outras, temos varias. Bueno, imos coa cuarta pregunta. Dicimos que va a xogar con 5 opcións, unha correcta, vale? E cantos puntos? Son 10 puntos. É dicir, Ostras. esta pregunta vale máis que todo o que acumulaches ata o de agora nesta segunda Nesta fase. segunda fase. Vale. Veña. E vouche dicir cal é a pregunta. Cal destas películas non foi dirixida por o director que xa mencionou anteriormente neste programa Pini, Steven Spielberg. Prueba. A ver. Vale? Entón, esa é a pregunta. Tes agora mesmo podes marchar con 25 puntos pensando que Óscar Que Cruz está moi ben, que está moi ben. está moi Bueno, ben, home. pensando que Óscar Cruz arriscou e sacou Sí. 34, pero colocaríaste de primeira na fase clasificación, na clasificación xeral, pero home, eu que sei, queda toda unha Avante, tempada. avante. Carlos, ese arrisca e falla, de que quedaría? 16 de primeira tamén. Non perde A quedar de primeira, pero con menos puntos. non perde nada, non perde nada. preguntar, vale, Non perde nada, non perde nada. Imos. Vamos. Xoga, xoga. ¡Vamos! Veña, imos a ver. ¡Bravo! E aquí, sí, mira, os muffins ben, non, director de contido. Moi ben. Bueno, e agora a ver quen che axuda. No, Porque eu vou me dar a volta. agora a ver, Mire por a Pini. pregunta é cal destas películas non foi dirixida por Steven Spielberg. 10 puntos en xogo, 5 opcións, unha correcta. 1941. Jurassic Park. Tiburón. O Imperio do Sol. Poltergeist. Bueno, e agora hai que pensar. Porque sabes que nos concursos facemos que a xente razone para gastar tempo, porque senón acabas rápido. Entón hai que, claro, hai que facer. Estou entre 1900... A ver, dime as que te segura. Estou entre... No, as que As non... que tes- as que digo, sabes- As que digo que non son... O sea, que dirixiu. As que creo que non dirixiu... Non, as que dirixiu, sempre As cuidado, que, eh. As que dirixiu Tiburón, O mellor teño que formularte outra vez a pregunta. Poltergeist... Tiburón dis que sí. Poltergeist tamén. Cal era a outra? Jurassic Park, o Imperio do Sol en 1941. Jurassic Park... Estou... Non, estaba vendo pas muffins. Podo dar unha pista? Sí, sí. Esto- A ver, pero Unha pista, achégate ben o micro, espera que te escoitemos ben. Vai? Está clarísimo. Pódeslle dicirse máis alto, pero non máis claro. 1941 e o Imperio do Sol. 1941. Ou seja que ti, para ti, segurísima, estás de que Jurassic Park, Tiburón e Poltergeist, iso está dirixido por Steven Spielberg, iso segurísimo. Vixía Pepe.
No, Pepe... No, eu non Pepe fixen- non ten nin- no, eu. Pepe non Carlos, ten nin vixía idea. a Pepe. Non ten nin idea nesta. Non digo máis. Non di- Vixía a Pepe. Estamos falando de dirección, porque claro, non quere dicir que na película non estivese metido Steven Spielberg. Estamos falando das películas da película que non dirixiu. Que non dirixiu. Repito as opcións por última vez. 1941, Jurassic Park, Tiburón, O Imperio do Sol e Poltergeist. Biches como pronunciei? Poltergeist. Poltergeist. O mellor esa de Poltergeist. No, pero no, agora sí que non quería ser pista ninguna, pero bueno, pode ser, non sei. A ver, Tiburón seguro, non? Vouche preguntar. Sí, Tiburón seguro. Tiburón seguro. O Imperio do Sol, nin idea. Esa non a coñezo. Jurassic Park Esa coñezo, sí. está dirixida por Spielberg ou non? Sí. Sí. 1941 Esa non sei. esa era de avións. Era de avións da Segunda John Guerra Belushi, Mundial. Con John Belushi. Con John Belushi, sí señor. John Belushi nunca ben ponderado. Entonces, tres dúbidas entre tres. Pois nada, hai que dicir unha, porque o tempo é inexorable. Espera, Pepe Capelán. Ti, non, voulle preguntar, espera, voulle preguntar a Pepe Capelán. Ti cal dirías, Pepe Capelán? Poltergeist. Ti dirías Poltergeist. Sí. Vale. Eu diría Poltergeist, pero bueno. No, oiga, a ver, para que o ande a dicir polo baixo, mellor que o digan. No. A ver se ten razón ou non. No, eu diría esa, se eu concursar, pero non estou concursando. E logo coñeces a de 1941? Sí que a coñezo, sí. E a do Imperio do Sol? Tamén. Sí, home. Ambas as dúas. Pois entón... O micro, Marta, que senón está tan nerviosa Marta que xa se esqueceu que está na radio. Ahora, imaginadevos que diga Poltergeist, que dixo Pepe, e dirixía, sería, vamos, vaya viaxe de volta para casa. Poltergeist. Pode ser que estou, bueno... Bueno, hai que dicir unha, Vouche dar 30 segundos, peña. Poltergeist. Poltergeist. Marcamos Poltergeist. Que moi ben ese. Porque ti tiñas claro que Poltergeist a dirixira e agora dis que non. Xa está, xa temos sintonía por debaixo. Ti tiñas Eu pensaba que sí, pero que... Ahora xa... Pero se ti pensabas que sí, para que dis que non? Por facerlle caso a Pepe ¿Por qué Capelán. pensas que sí, Marta? Ti queres que acertaches? Estades poñendo No, aquí. tamén se me dis que non crees que acertaches e dixeches Poltergeist, isto de género bobo. No. É correcto, sí señor, é Poltergeist. ¡Bravo! Sí señor, é Poltergeist. Leva confusión, Claro, porque Leva Poltergeist, confusión. Steven Spielberg estivo metido en Poltergeist. Steven Spielberg produciu Xa dixo el, eu Steven, pero pero Claro, foi- por eso foi a min dirixida- sonábame un pouco. Foi dirixida por Tom Hopper, que é o director da Matanza de Texas. O que pasa é que a intervención como o produtor de Spielberg foi tan grande que a película parece de Spielberg. Claro. Veches, moi ben, ves? Vale. Que ben. Bueno, pois son nin máis nin menos que 35 puntos. ¡Bravo! A ver, Marta. Imos coa última. Esta vale 15 puntos. Pero son 6 opcións. Tes 35 puntos, podo dicirche que superaches a marca de Óscar Cruz. Vale, pero teño que saber cal é a pregunta, para saber se quero... A pregunta é: cal é a distancia en liña recta entre Vigo e A Coruña? carallo. Sempre estás metendo Vigo, biches? Bueno, a ver, é A Coruña tamén, xa van 2 veces que meto A Coruña. É que se nos poñemos O así... Eixo Atlántico, Atlántico. sempre presente. A ver, estamos falando das dúas cidades máis grandes de maior poboación de toda Galicia. Como cambiaches aí, reculaches o grande, Dixes, grande ixe No, de no. maior poboación, non vai a ser. Aí é dato, facts, É un real dato, facts. é un dato. Tampouco, é que vos Marta, queredes... eu son de vos letras, queredes aquí ver- non che podo axudar, Sodes A mí haters... non mires xa. Non, son como dragóns de Komodo. Claro, pero que as respostas que van ser aí como super axustadas, e iso vai Non ser... arrisques, non arrisques. No, se queres unha é 10 anos luz e outra 2 centímetros. Home, pois a ver, Plántome. plantaste Ben feito, con ben 35 feito. puntos, plantaste ¡Brava! Pois moi ben. Marta Doviro, 35 puntos. Nesta Lidera a clasificación, primeira edición. Suban un pouco a sintonía, Pini, porque Marta Doviro xogou o concurso a distancia.
Pois moi ben, moi ben. Quero preguntar unha cousa. Sí, adiante. Non che Claro, vou pero se, por exemplo, hoxe tivera estado aquí o noso amigo Osvaldo Digón, Chamaba outro día por Skype para xogar. pero pode consultar as preguntas, Non, as porque respostas. estamos vendo a través da cámara. É complicado, É complicado. Se está por Skype pode abrir outra ventana. Bueno, Onde vai xa Marta? A xente boa fe pensando que Osvaldo vai xogar guai e ti xa non vai buscar en Google, non sei que. No, espera, chama Nunca a se Osvaldo, fixo. dille que non xoga máis. Nunca xa se que- fixo eso, non. Bueno, en fin, ademais, sí, como que aquí él busca por Google, ti buscas por Capelán, quer dicir, que diferencia hai? Exactamente. Que falacia é isa? Ai, bueno, non sei que dixeches aí. Se non lle entendo nada, que ten así o micro diante, non Claro, se lle exactamente, nota. non me entende Anda. Veña, que chega o momento da sección con outra sintonía, polo que me dixo antes de entrar no programa, de Fernando RQR. Veña, veña. People try to put us to down. Talking about my generation. Just because we get around. Talking about my generation. Things they do look awful. Esta que? A ver, a min Pa mí non mires, non? o que pasa é Esta que non entendo o teu rollo. Ah, bueno, porque dixeches a semana claro, pasada. intento balancear. Esta ten o rollo da xeración, que sempre eu estou co rollo da xeración, My Generation. Tirei por aí, que vou falar con Fran. Bueno, A ver, Fran, primeiro, antes de nada, espera que non escoitamos moito. Sube un poquinho a Fray, anda. Sí, Sube aí sí. un pouco. teño dúas preguntas. Dalle ganancia. Primeiro, Dalle. como ve o Fran, director de contidos, a sección de Fran colaborador? Como a estás valorando? Eso para empezar. Non te escoitamos. Bueno, está complicada, di que está complicada. Perdimos a Fran de novo. É unha cousa. Outra vez o boicot. Estamos Vo- boicotando. Volve o boicot. Sí, sí. Volve o boicot. Hola, hola. Sí, bueno, máis menos. Bueno, non. Escoitámolo de todos os xeitos, despois fala connosco polos cascos. En fin, cada vez que Fran vai dicir algo mal teu, non sei por qué, pero hai un boicot, non sei que te despinete. Ahora sí, ¿no? Non, escoitamos moi pouco, moi Sí. pouco. Bueno, Bueno. en fin. Imos. Nada, conto vos moi rápido. Seguimos aí con ese tema de Selaponte entre as dúas xeracións. Sí. Estou preparando xa sabíades que o ano pasado facía o que test. Sí, Unha sí, sección, correcto. Foi unha sección mítica. Foi foi nomeada aos premios da Academia do Audiovisual. Xa mítica. Pero case. Xa mítica. Premio Iris a mellor concurso. Falouse dela. Sí. Sí. Entón estou preparando outro test, pero este ano non quero que sea competitivo. Non? No. Ah. Para semanas vou contar máis polo miúdo, pero non quero que sea competitivo. Simplemente unha descripción de cada quen onde Vale. está. O sea, que Vale. outra semana que non fa sección. Vale. Sí, sí. Vale, moi No, ben. esta semana sí. Vale. Está Xa está Fran ranxeando. dándolle a cabeza, o sea, So miro nubes, fume. Sí. Claro, non digo nada. No, esta está semana sí. ranxeando. Esta semana sí, Carlos. Trouxen algo, Que traixeches? Porque hai un tema hai un temiña que é o Erasmus Online. Como? Que isto non o sabes ti, claro. Como? Erasmus Online? Co tema de Thanos, que Sí. diría o noso Thanos, sí. Mira, agora sí Thanos. que escoitamos, venga, Fran. Vale. Resulta que Sí. estáse plantexando facer un Erasmus online. Ah, bueno, está ben. Entón, claro, eso ten unha serie de... Eso como sería? Bueno, Primeiro mal. Primeiro, polo de pronto sería Erasmus mal. Erasmus mal online, correcto. Entón, houve moita xente que falou disto por Twitter e tal. Vimos Canto é moita xente? houve moita xente que falou disto. Entón, eu puxenme na pel do fulano que este ano estivo traballando todo o ano para poder facer o Erasmus e tal. Vale. E resulta que vai ser online. Claro. Vai ser online claro. o Erasmus. Vale. Entón, todo iso que pasa con todo iso? Non sei que pasa, non sei. Todos eses soños rotos. ¿no? Todos eses soños rotos, todas esas birras que non se van a tomar. Esas esperanzas de perda da virtude carnal en un país alleo. Que ben expresado, Pepe. Sí. que A bonito, verdad que que o bonito. dixeches ben. Entón, eu sabedes que eu ás veces fago cancións. Bueno, Sí que fa así. Fixen unha. Ah, E vas cantala, non? Ameazas con... Vale. Se che parece ben? Pareceme perfecto porque é o momento. Pois vou vale. coller os cascos. Esto é Vale. poesía, Vou- música, esto xa parece la 2. Sí, bueno, que estamos aí, quero Aí dicir, estamos. a estas horas como tampouco nos escoita moita xente que manda. Pois La dos facemos ou el semáforo. Sí, bueno, estamos aí, estamos aí. Con Estamos unha pátina
con determinado barniz si poderíamos tamén achegarnos aí. Non sei exactamente, ás veces é máis sabe, ás veces é máis sabe o que di. Aí ten razón Pepe. Se Pepe Capelán ten razón, hai que dar ya. Sí. Pois nada, ti o que digas, Mira, tocoulle tanto a fibra que está escarallándose da risa Fernando Requerre. Por certo, esta referencia é que é unha ponte. ninguén vai falar do elefante na habitación que é o look de Fernando. Por favor. Que se Porque- de normalizar este rollo por favor. jóvenes, ¿no? Fernando Requerre, podes poñerte en pé para mosarlle a xente no videopodcast este look que tes. Sí, pero Carlos, describe yo a xente da radio que non pode vernos. Fíxate que ten a parte de arriba. A parte de arriba é unha chaqueta de Xe, claro, Colección Xe, Xe, sí. é unha chaqueta de traxe, pero coas mangas cortadas, non leva camiseta nin camisa por baixo, e simplemente leva unha garabata, É un pano tamén, leva un pano no pescozo. un pano de trampero de Connecticut e tamén leva un bañador de cores imposibles nestes intres. É unha mezcla, unha mestura perfecta entre Pedro Picapiedra, un vendedor de seguros, e Sálvame. Sí, o bañador é tal cual a entradilla de Sálvame, é a mesma. Pois nada, Fernando Requerre, se ti te ves con forzas de facer a Despois desto. de facer a canción, nos seguimos ou pasamos a sección a Pepe, ti como vexas? Vai dando Pepe despois a ver se podo. Vale. Dalle. Pepe, imos contigo porque, sí, bueno, home, por dalle favor. perdón, é que non pode, Non podo. está superado por o momento. Acontecementos, normal. Dalle a sintonía. Espera, non hai que darlle a sintonía Sixen, nada. É que hai que dicir que hoxe que Pepe Capelán a semana pasada dixémoslle que tiña que facer outra cousa Preparaíme, e preparou algo e de feito o Unha sección que ides equipo, flipar, sí. o equipo de contidos do como que non decidiu darlle a parte da sintonía que ten para o CCC a súa propia sintonía. Dalle que soe, que non soa. Non soa. Bueno, pero non soa. Que canción era, Carlos? Canto ya eu. Era outra canción. No, Bueno, pero está... Canto ya eu, Carlos. non, a semana que ven Está o prometemos emule darlle. aí descargando. Está Semana que ven, bueno, Está con emule. bueno, Non que haremos. tampouco tamén nova sección en sintonía nova era demasiado para o Sí, mesmo. era Bueno. demasiada novidade. Non sei se a audiencia soportaría isto. Ollo, pode que sí. Sí, debe ser sí, Que canción? espera que estou xogando as películas con Pini. Sí. Tipo a Dúas palabras. A ver, No, pon, a primeira- Pepe, que ti que canción queres? A ver que A que queira Pini, a ver. A ver se soa. No, non era esa. Sí, era esta. Pam. Bueno, pues aquí chegamos con esta... Espera, que Está Pini baixando. Ahora. Se vaya Pini, vaya moito, Pini. se non se escoita, chico. Bueno, ¿cómo lle podemos chamar a esta nova sección, Carlos? Esta A ver. sección a ver, Algo así como laboratorio claro, laboratorio porque vamos a falar, o sea, Sí. a miña intención é propoñer seccións novas dentro do como que non. Vale, Quero decir, pues, eu creo que a que che traigo hoxe é a definitiva. O sea, como sabes que hai director de contidos, dixeches a ver se colas algunha No, de... eu preparei algunha máis por si acaso, porque es de bien nacido ser precavido, non? Como, Por se pasa como a de Fer de hoxe, que non poda facela, claro. Eu creo que a que traigo hoxe, señor director de contidos, é a definitiva. Pensamos, No caso, Pepe. son como decía este Groucho Marx, estes Non- son os meus non- principios, se non lle gustan, teño outros. Non adiantes nada, Pepe, xa o viraremos. Vale. Bueno, temos tamén de colaboradora Pepe Navarro. Pepe Sí, Capelán sí. e Pepe Navarro. Moi ben. Bueno, Pepe dalle. Galego. Pois neste caso queríache propoñer, queríavos propoñer tamén á audiencia unha nova sección para o programa. Non sei que pensades vos, se hai cabida. Bueno. Eu penso en trasladar o como que non. Nos somos un programa de madrugadas, pero que vos parecería, por exemplo, facelo polas mañás tamén, de luns a venres. Madrugar. Polas mañás, Sí, diste de vos. luns a venres. Vale, bueno. Pero non o que dura agora, non, en plan de 6 da mañá ou de 7 ata 12, 1 da tarde, por exemplo, o sea, en plan tocho, sabes, un como que non, pero tochísimo. Sí. Vale. Como eran os Alcatel, aqueles que eran os guan tochísimo. Sí. Sí, comprendo. Ve non A ver, non sei. a ver, Eu segue paso, un pouco que a ver, polo de agora A ver, o rollo, aparte que non sería só pois con chamadas de tal ou con concursos, non. Teríamos, por exemplo, noticias, por exemplo, outro presentador que te complementara, pois que dera noticias. Logo ti terías que poñer unha voz máis de presentador de mañá.
Pero non hai unha cousa así. Non creo, non, eu levo, bueno, Espera, como presentador por de exemplo, mañá? terías que facer así, hola, bos días, benvidos, ou como que non? Como que non, pero como que non de polas mañás, terías que poñerse unha voz como intensa, non? Xa, non sei, é que non sei se é que a min poñer voces non me sae moito. No, pero porque ten que ser unha voz que transmita. A ver, eu non quero insistir, pero bueno. Eu digo, aseguro que isto é completamente novidoso, non? Pero pola mañá dis, pero quiso polas mañás, de luns a venres, por exemplo, xa que nos gustan tantos contidos transmedia, que son con vídeo, con radio tal, dentro do propio programa faríamos unha sección que lle poderíamos chamar, eu que sei, a vida extra. Sabes, como nos videoxogos a vida extra, estaría este como presentador, estaría pois algunha colaboradora, estaría logo un colaborador que soupese cantar, que soupese imitar, pero algo así como moi improvisado, moi de jijis, jajás. Tes alguén pensado? Sí, por exemplo, podría estar Paco Lodeiro. Pero espera un momento. Cristina García, logo conectaríades coa revista, con Loli Gómez. Podemos chamar como que non por detrás. Xa, pero sería de luns a venres. Como que ten unha sintonía? Trouxiches unha sintonía do Sí, podería ser esta, a sintonía non está a sintonía. Non. Bueno, por dereitos de autor. Espera que escoitamos a sintonía. Pero esta sintonía, a ver, pero isto non flipa, o sea, eu sei que estás flipando ahora mismo. Isto vamos a petar o EGM. Pepe, que xa está feito isto. Como vai estar feito isto? Isto é Galicia por diante, xa o presenta aquí con Novoa. Claro, Pepe. Pero isto que agora, non? Empezaron agora. Como que empezaron agora? Se levan 12 temporadas. Se saímos nos ata pero que na radio que dúas, ao mellor, porque non. Que non, na radio galega no, claro, en Son Galicia Radio non o votan, pero en Radio Galega sí. Pero vos estades seguro, o sea, que sí, Galicia por diante, 12 temporadas, 12. Pepe, que eu algo fago aquí malo. O que non preparo as cousas, pero Pepe, que isto non, isto sí que Pois pero vedes que eu tiña preparadísimo. Fernando, ti tampouco aproveites pa morrer. Pero se eu traía, o sea, se non fora porque xa o hai. No, sí, claro. Eu digo unha cousa, non sei que dirá o director de contidos, dalle unha volta. Vale, Pepe, dalle unha volta porque o mellor outra cousa, o mellor isto xa Non sei, Pepe, eu sei que fai ilusión, pero é que isto xa está feito, chico. Vale, pois perdón. E non nos podemos levar mal con Kiko Novoa. Recollo cable. Claro, porque nos leva ali para promocionar o programa. Entón, se xa non nos leva nin o Galicia por diante, a ver que facernos de nosa vida. Pois un saúdo a Galicia. Desculpa, Kiko, a toda a xente que traballa, Paco e Cristina e todo o mundo. Xa quedou chafado. De verdade que non te veñas abaixo. Bueno, non te preocupes. Ánimo, Pepe. Igual o tiña posto, estaba dormindo, escoitou, veuse esa idea a cabeza. Nada, Pepe, ánimo, ánimo. Anda, mira. Veña, Pepe, a mí te poñes así. Pepe, non era para isto, Veña, Pepe. Levanta a paletilla porque temos unha última cosa. Dixemos ao principio do programa que Fran Rodríguez xusto ao final ia propoñernos algo do que vai falar a vindeira semana na súa sección Grandes Preguntas Mutantes que vai estrear a vindeira semana, pero por que non nos adiantas de que vas falar? Unha cousa moi curta, un minutiño, e facemos unha enquisa, se vos parece, para o Twitter. Dámonos as opcións dependendo do que nos plantexe. Como se fora o concurso a distancia. Efectivamente. Pero queres que lance a pregunta xa? Sí, de que queres falar a vindeira semana? A ver, a vindeira semana quero falar de algo que preocúpame moito, que é por non son capaz de escoller cale o mellor papel que interpretou o pelo de Nicolas Cage. Non Nicolas Cage. O sea, falamos só do pelo de Nicolas Cage. Cale o seu mellor papel? O máis dramático, o máis divertido, o que máis vos guste? Que pelo concreto de Nicolas Cage é a súa mellor interpretación? Vale. Eu teño claro, A mí pareceme, eu teño clarísimo. A mí pareceme ben. Entón, o que podemos facer, precisamos da túa axuda, Marta, imos propoñer cada un de nós, que somos 4, Pepe, Fernando RQR, Marta Doviro e máis eu, 4 opcións, e xa digo que en nada, en minutiños colgámolo no Twitter para que poidades votar. Ides ter toda a semana, comeza, actívase a enquisa concretamente a unha e rematará a unha do vindeiro domingo. Polo tanto, se alguén ten dúbidas e non sabe que votar, pode volver a escoitar o como que non o domingo. Entón, o mellor Fran pode darlle datos para guialo un pouco. Pepe Capelán, cale para ti a mellor película? Indudablemente merecedora dun Óscar, Conner.
Conner é para ti. Vale, moi ben. Conner, porque así tiña o pelo ensortijado, solto, moi ben, moi por ben. favor, pelazo. Conner, moi ben. Gustaría, para empezar, Nicolas Cage a tope con él, non Sí. ten unha peli mala. E para min, diría que a mellor interpretación do seu pelo é nunha que non se chegou a estrenar, Sí. que é no Superman de Tim Burton, que non se chegou a facer, pero hai castings de Nicolas Cage. Sí, sí, Tiña sí. caracolillo, ademais. Tiña así como tal, esa é a miña opción. Perfecto, moi ben. Caramba, Marta arriscada Doviro, tamén. tes algunha idea de mellor interpretación? Falamos complicado, claro, porque sempre estivo brillante o pelo de Nicolas Cage na súa filmografía, pero hai algunha que te chame poderosamente a atención? Dalle, sí. No, o bo de Marta Doviro que está tan cómoda que xa se esquece de que isto está ben. Eu penso que estou aquí de carallada cos amigos. Bueno, estamos un pouco que de bueno, carallada, sí que estamos. A ver, algunha que che parece que o pelo de Nicolas Page? Fai tempo que non lle vexo. Bajar, no puedo. Fai tempo que non lle vexo o pelo a Nicolas Cage. Non había nunha que tinguira o pelo de rubio platino ou algo así. Que facía de rubio platino o Sí. pelo de Nicolas Cage. Eso é. Que caracterizouse de rubio platino. Sí, sí. Cal era esa? Eu penso que estaban, non sei se era Feitizo de Lúa Uf. ou O Señor da Guerra tamén aí. Bueno, buscamos e poñémolo agora, vale? Sí, sí. Confirmamos. Unha desas. A min a mellor actuación do pelo de Nicolas Cage foi Family Man. que me parece que en Family Man tiña o pelo e que non se movía. Tiña un pelo fantástico. Tiña un pelazo fuerte. Cus matices, No, cus matices. E a do mago, Sí, en a que mago? Tamén. Cuidado na que mago, Ollo. Bueno, pero entón No, a mí é Superman, pero cuidado. Entón temos, para que a xente saiba, segundo Pepe Capelán con segundo Con Víctor Fernando Sen el aire. Requerre, Superman de Tim Burton, correcto. inédita. Segundo Marta Doviro, temos que confirmar, agora está confirmando Fran Rodríguez, entendo por Sí. Facebook, Google, tal, googleando a ver en cal sae con pelo platino. A ver, é que depende do xénero. Feitizo de Lúa é unha comedia romántica e aí, claro, a actuación é moi diferente. Claro, o pelo aí xoga un papel importante, claro. Que prefires, Marta? Feitizo. Feitizo de Lúa. Feitizo de Lúa. Eu quedome cun clásico, eu diría moi conservador. Sí. Unha actuación moi conservadora, Family Man. En nada, nuns minutiños empezamos coa enquisa en Twitter e teño tantas ganas de saber quen vai gañar que de verdade non me chega dentro de 2 semanas. Grazas a Pepe Capelán, a Fernando Requerre, Fran Rodríguez, Alejandro Martínez Pini, Marta Doviro, moitas grazas. Vémoste aínda a semana que ven. Volvo. Bueno, quedo aquí xa, como Sí, a outra vez. claro. Douta chave e xa logo pechas cando queiras. Mentres nos fan xa un pouquiño de espazo aí no escenario, recibimos unha semana máis a música deste trío de dous que hoxe van facer algo insólito co Billie Jean de Michael Jackson. Un forte aplauso para el trío de Jack. ¡Fantástico! She was more like a beauty queen from a movie scene. I said, don't mind, but what do you mean? I am the one who will dance on the floor in the round. She said, I am the one who will dance on the floor in the round. She told me her name was Billie Jean when she caused the scene. Then every head chant without so dream of being the one who will dance on the floor in the round, baby. People always told me, be careful what you do. Don't go around breaking young girls' hearts. And mother always told me, be careful what you love. Be careful what you do, cause the lie becomes the truth. Billie Jean is not my lover. She's just a girl who claims that I am the one. But the kid is not my son.
She says I am the one, but the kid is not my son. For 40 days and 40 nights, the Lord one's on her side. But who can stand when she's in the man, her schemes and plans? 'Cause we dance on the floor in the round. So take my strong advice, just remember you're always think twice. Do think twice. She told my baby we're danced till 3, then she looked at me. They showed a photo, my baby cried, his eyes were like mine. 'Cause we dance on the floor in the round, baby. People always tell me, be careful what you do. Don't go around breaking young girls' hearts. She came and stood right by me, the smell of sweet perfume. This happened much too soon. She took it to the room. Billie Jean is not my lover. She's just a girl who claims that I am the one. But the kid is not my son. Woo-hoo. Billie Jean is not my lover. To the girl who claims that I am the one, but the kid is not my son. Billie Jean is not my lover. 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 ¡Fantástico! Gracias.